Formoso destaca o salto de Miñones o Ministerio de Sanidade e a volta de Besteiro ao panorama político como un reforzo para os socialistas galegos. Esta semana comezou cunha nova chamada de Madrid para incorporar ao seu equipo de goberno ao ata agora delegado do mesmo en Galicia, José Miñones, que xa exerce como ministro de Sanidade. Un feito que o secretario xeral do PSDG PSOE, Valentín González Formoso, valora de forma moi positiva. Estamos de celebración no Partido Socialista de Galicia, tendo en conta pois, que temos un compañeiro da Executiva Nacional Galega, da dirección do Partido en Galicia, que pasa a formar parte, ten orgullo de formar parte do Goberno de España. Non? Por lo tanto, o Partido Socialista de Galicia pesa máis no Goberno de España. Creo que facía falla ese avance no peso relativo de Galicia, dado o peso institucional que temos en Galicia gobernando prácticamente en todo o mundo municipal, gobernando en tres das catro provincias, tendo además unha representación importante no seo do Congreso dos Diputados e do Senado. Creo que era de xustiza e agradecer enormemente ese nomeamento, non? O líder dos socialistas galegos tamén destacou o regreso de Xosé Ramón Gómez Besteiro á primeira liña política, logo de 7 anos apartado por imputacións que quedaron arquivadas. Agora Besteiro é o novo delegado do goberno en Galicia. Estamos de celebración política e persoal coa rehabilitación de un compañeiro que é unha gran persona, que é amigo, que é un magnífico político, que foi perseguido judicialmente injustamente durante demasiado tempo, sustraendo a vontade popular precisamente o que o povo quería. Non? Eu creo que a volta do compañeiro José Ramón é un motivo de enorme alegría para a sociedade galega e, sobre todo, para o Partido Socialista de Galicia. Con este nomeamento, Ferraz culmina a restitución de Besteiro na súa volta á política.